Ola a todos e a todas. Esta semana erguémonos cunha moi mala nova en Pontareas. O Partido Popular de Navacastro e a Alternativa Ciudadana Independentes de Pontareas de Juan Carlos González Carrera asinan un contrato de goberno para os vindeiros 3 anos e medio en Pontareas. Nese acordo non se fala de políticas de mocidade, non se fala de política de vivenda pública, non se fala de política de conservación do medio natural, en definitiva, non se fala de políticas que beneficien os veciños e as veciñas de Pontareas. Sin embargo, sí que se fala de favorecer unha vez máis aos grandes tenedores, de favorecer as inmobiliarias e os constructores. Resetear era isto. Resetear era volver ao pasado, era volver ás políticas clientelares e caciquís da UCPA e do Partido Popular, era volver aos peor dos nosos tempos. O que queda claro con este pacto é a posición de ACIP e a posición de Juan Carlos González Carrera. Foron e siguen sendo a dereita social e económica da nosa vila. Pola contra, temos un proxecto alternativo, un proxecto de oposición clara que é Pontareas en Común, que pretende colocar a vida e os cuidados no centro, que pretende facer políticas feministas, ecoloxistas e que defendan os dereitos e intereses única e exclusivamente da clase traballadora. Necesitamos ter voz nas institucións, pero sobre todo necesitamos recuperar as rúas para mobilizarnos, para reivindicar os nosos dereitos e para facer que Pontareas sexa unha vila moito máis digna. Temos 3 anos e medio duros por diante, pero necesitamos ser alternativa e en 2027 gañar as institucións locais para facer políticas que beneficien os veciños e as veciñas de Pontareas, que beneficien a xente do común. Forza, ánimo, porque quedan tempos duros por diante.